Digamos, ten un pau para traballar na terra. Que? Aixada, Sacho. Ten, o digo, cuidado co pau que vais a echar con dúas puntas detrás. Mercedes Peón, toca o Sacho. Aixada, legoña, ligoña. Utiliza para recoller a marisca. En Santa María colle o Sacho e deixa o fouciño. Que o peire de laranxa se parece a un peite? Un peine. Mangato. Algún deses debuxos que tedes enriba da mesa é un angazo? Este paterno. Este é para follas. Divertedes algunha vez que nun angazo? Sí. Como se fai? Aquelo do peiro de oca tiene un pau longo e outro atravesado de peite. Como se chama? Rastrillo. Angazo. Como sabes? Como sabes? Pero ese é un animal que comer. Coello. Ovelha. Caballo. Coello, caballo y vaca y caballo. Aquí encima da mesa hai dúas cartulinas, dade a volta. Cal delas é a gadaña? E cando os da casa van a poñer erva para darlle aos animais, que peiro de labranza empregan? A gadaña. A gadaña. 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 E que é iso? Un couso para cortar a erva. Como se usa? Así. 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 Puedo eterna necesidad. ¿Ves cómo sabes? ¿Qué día peca? ¿Para qué sirve, papá? Para acabar. Para hacer buratos. Para terra. Eu sei. Para acabar. É para coller terra. Sabíamos nós. Tío, que nome se chaman capa? Paleta, pala, palita, mini pala. Tedes dúas cartulinas encima da mesa, dade a volta. Que son? Unha pala mecánica. Unha